O piragüista Óscar Graña volveu da cidade croata de Metkovic cun ouro na modalidade C2 de piragüismo maratón, que logrou xunto co vilagarcián Diego Romero. Bueno, empezamos a entrenar, vimos que el crono iba bien, sobre todo las velocidades de los GPS. Sí que tenemos un poco de duda al final, a partir de los 80, 90 minutos, que podía, bueno, cojear un poco. Pero después en competición la verdad es que el Diego funcionó muy bien. Un tío más impulsivo, pero bueno, ha funcionado bien. Entre los dos pues hemos estado sobre todo atentos a las circunstancias de regata para llegar bien al final, que él tenía ese punto de velocidad que yo no tengo y bueno, nos ha valido pa ganar el europeo, claro. Sumaba así a súa 22ª medalla internacional e o seu cuarto título continental. Despois deste novo éxito xa ten marcado o seu próximo obxectivo, que pasa por loitar polo título mundial en Prado Vilaverde, Portugal, do 6 ao 8 de setembro. Hombre, en el mundial básicamente nos vamos a pelear con la misma gente que en el europeo, lo que es la élite mundial la misma que el europeo. Las opciones de conseguir bueno, la medalla o en este caso intentar el título son las mismas que aquí. Hay que ver cómo van las circunstancias de regata. Las pruebas de 2 horas pues tienen sus puntos críticos que a ver cómo los aguantamos y a ver si no tenemos problemas. O deportista louvou o nivel do piragüismo galego, sobre todo na modalidade de canoa e na longa distancia. E aínda que asegura que leva 6 anos plantexándose a retirada, non pensará niso ata rematar o compromiso do Campeonato do Mundo.